Cada un de nós ten dentro do cráneo unha máquina de computar extremadamente potente, o encéfalo. Está formado por case 100.000 millóns de neuronas e, cando se acende, orixina a consciencia, a imaginación e a poesía. Como se organizan todas estas neuronas? Ao longo do século pasado, comezamos a ter unha idea máis ou menos clara da estrutura e da función do encéfalo. Nun primeiro momento, parecía claro que as distintas funcións mentais estaban localizadas en zonas específicas, como se o encéfalo fose un armario cheo de caixóns. Segundo isto, se, por exemplo, perdemos nun accidente un destes caixóns, unha parte do tecido cerebral, tamén perderíamos as funcións relacionadas con ese anaco de cerebro. Isto é certo só en parte. As distintas rexións do encéfalo encárganse de funcións máis ou menos específicas, pero todas as partes están interconectadas e, ademais, a estrutura neuronal é moi plástica, pode modificarse ao longo do tempo. Por tanto, a organización da función cerebral é máis difusa do que se creía inicialmente. Para moitos procesos, o encéfalo fai o que se chama unha computación distribuída. Para representar algo, utiliza moitas neuronas localizadas en sitios distintos. Isto é bo, porque fai que o sistema sexa máis robusto e, aínda que pareza mentira, máis preciso. Por exemplo, o concepto plátano non está localizado nun caixón, nunha parte concreta do encéfalo. Cando pensamos nun plátano, actívanse milleiros de neuronas en moitas zonas. Unhas encárganse da estrutura, outras encárganse da forma, outras encárganse da cor, do sabor. Moitas destas características están tamén pola súa banda representadas por grupos de neuronas grandes. Algúnha destas células pode morrer ou funcionar mal, e aínda así seguiremos eternamente o concepto de plátano, xa que é o resultado dunha computación distribuída. Isto é o que se chama un bo traballo en equipo.